O proxecto de construción do novo centro de saúde de Vilagarcía continúa avanzando e fai bo ritmo. O Ministerio de Transportes vende autorizar a desafectación dos terreos da antiga comandancia, paso previo para que o Concello poida adquirir a parcela. É un paso máis, pero un paso moi importante, porque o, digamos, casi o definitivo antes da firma, para no que o Ministerio de Transportes xa está autorizando esa desafectación e esa venta da parcela. Sabíamos que iba a ser así, porque o Porto estaba de acordo e o Concello estaba de acordo, pero eses trámites había que cumplilos. O trámite fíxose dun xeito áxil e sen dilatarse no tempo. Tanto o alcalde como o presidente da autoridade portuaria entenden que se debe á boa sintonía entre as partes implicadas. Fomos moi rápidos, fomos en 5 meses, resolvemos un problema que normalmente tardaba alrededor de ano e medio, 2 anos, que era desafectación. Creo que aquí fomos moi áxiles, un pouco co apoio de todos, como antes falaba do presidente de Porto do Estado, e eu creo que en un plazo moi corto. O vindeiro paso será levar a venda da antiga comandancia ao Consello de Administración da Autoridade Portuaria, en principio o mes que ven. Agora xa non nos resta leválo ao próximo Consello de Administración do mes de maio para iniciarse os trámites de venta ao Concello previa autorización ou comunicación da Dirección General de Patrimonio. O Concello de Vilagarcía, entretanto, traballa xa na redacción do proxecto de demolición destas instalacións. Calcúlase que iso será nos derradeiros meses deste 2022. A compra da antiga comandancia por parte de Rabella supera un investimento de 1.150.000 euros. Unha operación, lembra o alcalde, que non ten que ser aprobada en pleno.